días, compañeiras e compañeiros. Co gallo de homenaxear a autora que se lle dedican este ano as letras galegas, varios colexios concertados de Coruña, traemos un documental sobre a vida e a obra de Luisa Villalta. Ademais, neste documental veredes diversas entrevistas que nos permitirán coñecer de maneira máis pormenorizada a esta gran autora que lle dedicou a súa vida á docencia, a creación literaria e a reflexión de temas moi actuais. Foi esa figura que sempre buscou achegar o galego e a cultura galega dende diferentes perspectivas e actividades. Intento que trataremos de plasmar neste documental. No verán de 1957, na cidade da Coruña, viu nacer a Luisa Villalta. Para comezar o noso chegamento á súa figura, faremos unha primeira parada nas rúas ligadas á súa infancia e mocidade. Estamos no barrio coruñés de Falperra. Aquí, nesta casa número 6 da Rúa Vila de Laxe, naceu o 15 de xullo de 1957 Luisa Villalta. Luisa estudou no antigo colexio de Xosefina e logo no Instituto Eusebio da Guarda. Os anos da súa infancia e a súa mocidade transcorren entre os xogos nos parques e nos xardíns do centro da cidade, as súas múltiples lecturas e a súa gran afección pola música. Dos seus pais, Luisa Villalta e a súa irmá, Susana, herdaron a paixón pola música. Desde moi pequenas asistían, por exemplo, a representacións de ópera. Con tan só 8 anos, Luisa comezou a súa formación musical neste edificio que temos ás nosas costas, o antigo Conservatorio da Coruña. En 1973 acadou o título superior en violín e axiña pasou a formar parte como violinista da Orquestra de Santiago e da Xove Orquestra de Galicia. A cidade da Coruña e a música convertiríanse, como xa veremos, nun trazo esencial da súa creación literaria. Como acabamos de ver, Luisa medrou nun ambiente familiar que favoreceu os seus dotes literarios e musicais. Temos a sorte de contar co testemunho da súa irmá, Susana Villalta. Hoxe contamos ca presencia de Susana Villalta, irmá de homenaxeada este ano o Día das Letras Galegas. Bo día, Susana. Bo día, igualmente. Ti, cando pensas en Luisa, que ves? Pois veo a miña irmá. Non, pois, igual coñecía moi ben e tamén venme a mente pois, as súas calidades humanas e intelectuais. Luisa era coñecida como poeta por tratar temas como a música ou a Coruña, pero tamén trataba temas moi comprometidos na súa época. Como se correspondía isto ca Luisa persoa? Pois é que ela era comprometida ca vida. Entón, o que pasaba na sociedade a ela non lle podía ser indiferente. Entón, ela tanto escribía como participaba en todo o que ela podía, e que ela pensaba que a súa aportación podería cambiar un poquinho na sociedade. A súa paixón pola música foi anterior á súa paixón pola literatura, dous formas moi distintas de comunicación. Non é anterior. O que pasa que o estudo da música é longo, entón, ás veces, tivo que apartar un poquinho o que é a escrita, o que é a filoloxía, por a música. E por rematar os seus estudos e calificarse no que era a titulación superior de música, que son moitísimos anos e ademais é moi exigente. E ti crees que buscaba esa combinación entre as dúas disciplinas para buscar un cambio no mundo? Sí, sempre, es que as dúas disciplinas estaban con Luisa sempre. Ela non disociaba o que era unha da outra porque formaban parte dela. Entón, todo o que ela podía participar, ela sempre tanto pensaba como transmitía o que era a música e a escrita ao seu pensamento. Tan só 2 meses antes de falecer, Luisa escribía: "Nós, en cada un de nós, a máis intimista". Pensas que Luisa foi visionaria da situación actual que estamos vivindo? Se pensamos, por exemplo, no uso dos móviles.
pois, en certa medida, podese chamar visionaria, porque ela profundizaba, afundaba no que era o pensamento. Entón, pois ela podía ver o que eran todas as futuras cuestións que poderían darse, porque o seu pensamento é fondo. Entón, pode valer tanto para os tempos dela como para os nosos. E se tiveses que describila nunha súa palabra, cal sería? A vontade. Moitas grazas. En 1988, Luisa aprobou as oposicións de docente de Lingua e Literatura Galegas. Inició como profesora en Centros do Leiro, Ferrol, finalmente Saba. Desta faceta vanos falar algúns exalumnos seus. No 1991, Luisa comezou a dar clases de Lingua e Literatura Galega no IES Isaac Díaz Pardo de Sada. Implicada e comprometida co seu traballo, deixou pegada en moitos dos seus alumnos. Recórdana como unha muller elegante, apaixonada pola súa profesión e cunha profunda vocación. Luisa transmitíalle ao seu alumnado o amor pola lingua e cultura galega, e aínda que as súas clases parecían improvisadas, todo conducía a un obxectivo final. A parte de ensinar, regalou momentos máxicos co seu violino. Nesa aula de música, onde o alumnado era convidado, nas horas do recreo, a vivir un concerto en directo. Todos aqueles que tiveron a honra de tela como mestra gardan con moito agarimo os seus mellores recordos. Luisa Villalta deixou pegadas imborráveis na literatura, na música e máis tamén no ensino, nos seus estudantes. Unha destas alumnas é a nosa convidada, Isabel Aldao. Benvida, Isabel, e grazas polo teu tempo. Primeira pregunta é obrigada. Para ti, quen foi Luisa Villalta? Para mí, Luisa Villalta foi un referente. Eu vi nela unha muller independente, culta, moi comprometida en todo aquilo que facía, e a día de hoxe, como adulta, segue sendo un referente para min, tanto a nivel persoal como profesional, porque son profe como foi ela. Recordas algún momento na relación profesora-alumna? Sí, a verdade é que teño moi boas lembranzas dela, dos nosos momentos xuntas. Por exemplo, lembro moito as nosas conversas, porque eu tive unha adolescencia un pouco complicada, non atopaba o meu lugar. Ela, pois, conversaba comigo sobre os problemas e preocupacións que pode ter calquera adolescente. E esos momentos, a verdade, é que me quedaron gravados. Algúnha anécdota? Pois, teño moitas, pero, por exemplo, incluso, como sabía que me gustaba escribir, incluso unha vez me convidara a participar nun recital. Eu, ao final, non me atrevín a ir, pero sentírame moi importante, porque era un recital de poetas de verdade. Entón, fixérame moita ilusión pois que ela pensara en min. Crees que tamén che puido influir en algún outro aspecto sen sabelo? En moitos, como dicía antes, eu vía nela unha muller pois independente, culta, e a verdade é que ela despertou en min pois o amor pola lingua, pola literatura, e como dicía antes, tive unha adolescencia un pouco complicada e ela pois tivo un impacto positivo na miña autoestima. Fálanos un pouco de como conseguiches normalizar a lingua galega nun instituto entre a rapazada que era maioritariamente castelán falante como era o de Sada. Vale, refíreste ás actividades que ela facía con nos, non? Para intentar normalizar a lingua. Pois mira, teño unha lembranza moi bonita que eu cando coñecina no instituto, obviamente, pero coñecina antes de que me dera clase. Eu aínda non era miña profe, coñecina porque ela levaba unha revista que xuntaba nos recreos a rapaces e rapazas de diferentes cursos e nos animaba pois a presentar pois os nosos debuxos, poemas, banda deseñada, textos narrativos,
Bueno, foi unha iniciativa moi bonita porque permitiu conectar a estudantes de diferentes idades e pasar momentos moi agradables, a verdade. Hoxe lembramos e conmemoramos a Luisa Villalta. Tes algunha ensinanza que che gustaría transmitirnos sobre sendo profesora? Pois mira, a verdade é que sí, unha cousa que me encantaba dela como profe, que me gustaría continuar eu cos meus, bueno, chegar a conseguir eu cos meus alumnos, bueno, primeiro de todo, transmitirlles o amor que nos transmitía ela pola lingua galega. E en segundo lugar, pois gustaríame poder facer brillar os meus alumnos como facía ela cos seus. Como se sente que lle dediquen o Día das Letras Gallegas a unha profesora túa? Pois a verdade é que cando nos enteramos os seus alumnos de que lle dedican o Día das Letras Galegas, sentímonos moi felices e moi orgullosos, bueno, porque valoramos moito o seu traballo e para nós é un tremendo honor poder dicir que fomos alumnos de Luisa. Pois con esta lembranza quedamos. Moitas grazas, Isabel, polo teu tempo. Moitas grazas a vos por convidarme. Boas tardes. Hoxe estamos con Carolina, que foi alumna de Luisa Villalta no Instituto de Sada. Antes de nada, Carolina, queremos che dar as grazas por concedernos esta entrevista. De nada, un placer. Encantada. Que recordos tes da túa época escolar con Luisa? Bueno, como todos os artistas, Luisa era unha persoa, unha muller moi diferente e moi excepcional. Ela como profesora? Bueno, eu destacaría de Luisa Villalta o amor que tiña pola nosa cultura, pola lingua galega, por Galiza, e quería transmitir a todos os seus alumnos esa paixón que ela sentía. Alguna curiosidade de como facía as clases ou alguna anécdota? Bueno, eu lembro que sempre nos transmitía o seu amor pola música, polo violín que ela tocaba e pola poesía. E tamén teño no meu recordo que sempre vestía de negro. Penso que lle gustaba esa cor. E lembro con mágoa cando nos deron a noticia de que enfermara e que falecera. Pero, bueno, alegrome moito de que se lle dedique o Día das Letras Galegas a ela, porque de verdade que era un emblema para Galicia. Así que gracias, e pola entrevista tamén gracias. Moitas grazas por estar con nós. De nada, foi un placer, Mar. E cando que irades saber máis sobre Luisa Villalta, vida franciscanas. Ainda que cultivou todos os xéneros, Luisa Villalta destacou principalmente como poeta. Un dos seus poemarios, Papagayo, abordaba o desnudamento do barrio coruñés do mesmo nome. Desde este mesmo lugar, agora ampliamos a nosa información. A amizade ten flor que rebenta nas paredes, sobrevive da podreña mutua, e só precisa das fiestras abertas onde nace e se deita o sol de dentro. Compartir as cordas de tender a roupa, vibrantes de emoción e de necesidade, por aquelas cousas que augan a vida non dá lavado, pola dor que se esfrega, deteriora, volve inútil. E entón hai que poñelas a secar, ao ar das bocas abertas, xanelas asustadas. Non é amor no sentido estrito da palabra, senón amor de luz. Esa grande indiferencia que produce estar ao alcance, porta con porta, vida con vida, coas cordas frouxas, descensadas, máis e máis, a medida que a auga do tempo amolece o tecido irreversible destes nosos corpos, o único que somos. falecemento de Luisa Villalta en marzo de 2004 con só 46 anos foi tan prematuro como inesperado.
Deste feito e o gran impacto que provocou, fálanos desde o cemiterio coruñés de Santo Amaro. Luisa Villalta, unha alumna da nosa comunidade que se apagou o día 6 de marzo do 2004 aos 46 anos, foi enterrada aquí no cemiterio de San Amaro 2 días despois. Acudiron un numeroso grupo de escritores e poetas como Manuel María e Manuel Rivas, que, ao finalizar a cerimonia religiosa, a despediron nun acto laico con poemas e música de violín. O seu instrumento, a súa paixón. Unha visionaria, unha modernizadora da poesía e do teatro, unha escritora comprometida co feminismo, co ensino, coa cultura e con todas as causas xustas nas que cría con firmeza. Nunca eludiu na súa reflexión e actividade ningún asunto por moi espiñento que fose. Por todo isto, foi a creadora dunha obra única e sólida, que a convertiu nunha das grandes figuras da literatura galega na segunda metade dos 80 e 90. Profundamente comprometida co benestar dos demais, Luisa desempeñou un papel fundamental no desenvolvemento de proxectos sociais e en accións de solidaridade. A súa bondade e empatía foron fonte de inspiración para moitos e o seu legado de xenerosidade continúa a vivir a través das vidas que tocou. Luisa foi unha persoa querida e respectada por todos aqueles que tiveron a fortuna de coñecela. De seguido, contamos coa valiosa colaboración do profesor e escritor Xupo Paz Souto. Vai recitar un poema propio dedicado ao noso poeta coruñesa. Temos con nos a Fuco, que nos vai declamar un poema que leva o título Moito obrigado, Luisa Villalta. Pois moitas grazas. Vamos logo coa declamación. Moito obrigado, Luisa Villalta. Na túa fronte a corchea, o teu bico a palabra. Cidade Alta. As primeiras raiolas do día iluminan a estancia cálida nun fogar da Falperra. Ali conviven dúas artes, música e poesía. Unha muller de melena negra cibeche, ollos verdes e rostro acalmado, acomoda o violino encaixando baixo o seu queixal. Agora, instrumento e muller compoñen un soco de comezo milagre. Uns dedos áxiles e delicados beliscan as cordas do violino. A man dereita toma o arco conducindo até o corazón do instrumento. Eis a música. A melodía a modo de adagio procura a xanela para mostrarse perante o bairro. As notas armónicas despédense da estancia, mentres unha muller a facer vento sopra en dirección ao bairro da Maruca. Agora non hai marucas penduradas da porta a secar. Agora non hai mariñeiros perdendo a soldade en noites turbas de xogos traizoeiros. O son da melodía, devagariño, vais afastando cara ao papagaio. Melodía, nota, compás, ruído. Sobre o brañal de Sada albíscase a academia. Nunha sibila de melena negra cibeche, ollos verdes e rostro acalmado, agarda por unha dúcia de mozas e unha dúcia de mozos que serán agasallados con palabras ingrávidas, que beberon da cunca dos eruditos gregos e sabios latinos. A sibila lembrará a cultura milenaria de noso, e que debemos partillar. Lembrará a lingua como sinal de pertenza, animará as mozas a empoderárense, animará os mozos e mozas a luitar polas igualdades. E cando a sibila falte, todos nós lembraremos que na meniña dos seus ollos glaucos fomos quen de imaginar a cidade alta, o vento e o mar. O embigo é unha parte moi importante do noso corpo, porque alberga un segredo. Do embigo saen fíos invisibles que nos unen as persoas que queremos, máis alá do tempo e do espazo. Isto significa que, aínda que non esteamos xuntos, estamos conectados sempre. Na vida hai moitas cousas que non podemos ver nin tocar, pero que son tan verdade como as demais. O amor, a amizade, a felicidade, o medo e tamén o fío invisible. Sí, invisible, porque de cada un de nós saen tantos fíos que se non fose así impediríanos movernos. Incluso as persoas que non están connosco permanecen a outro lado do fío
seguen escoitándonos e enviándonos enerxía, porque os fíos créanse e mantéñanse, igual que a poesía. Luisa Villalta teceu moitos fíos invisibles que, aínda a día de hoxe, seguen vivos a través da súa obra, capaz de crear vínculos con cada un de nós, igual que hai 20 anos. Mentres exista un só deses fíos, Luisa nunca será un anónimo.